Que tal, como están? Boas tardes. As obras do AVE cóbranse a vida dun traballador en Ourense. O falecido é un operario que quedou atrapado nunha plataforma elevadora cando traballaba na variante exterior en San Cibrao das Viñas. E un compañeiro seu sufriu feridas importantes nunha perna. Queden con esta cifra, 211.000 millóns de euros. Ese é o teito de gasto que quere aprobar o goberno pro ano que vén. Son 23.000 millóns os que terían que ir directamente á Seguridade Social para poder pagar as pensións. Unos presupuestos que sean atractivos para todos y que nos permitan, pues si me apura, que nadie se pueda resistir, ¿no? O xuiz do caso Koldo chama a declarar como investigados tres exdirectivos de Acciona. Relaciónaos con adxudicacións irregulares de obra pública. Unha presunta trama que vincularía ao exsecretario de Organización do PSOE Santos Cerdán co amaño de contratos públicos a cambio de comisións. Por outro caso de corrupción, o que investiga os contratos irregulares das máscaras durante a pandemia, a Garda Civil detivo cinco persoas. Entre eles está o presidente e o vicepresidente da Deputación de Almería. Este xesto de pasar o ferro á roupa podería estar en risco de desaparecer. A xeración Z declárase insumisa desta práctica porque din é unha auténtica perda de tempo. Ollo, isto non significa desleixo porque os mozos comparten todo tipo de trucos para que a roupa luza perfecta sen ter que recorrer ao ferro de pasar. El tiña ganas, pero ao final non puido ser. Alcaraz non vai estar na Davis. Había dúbidas sobre o estado da perna dereita e foi o propio tenista o encargado de informar en redes de que ten que parar. Edema no isquiotibial, a fase final da Copa Davis comeza este xoves en Bolonia. O equipo español, dirixido por David Ferrer, comezará enfrontándose a Chequia. E no tempo esta tarde, os ceos estarán despexados, sobre todo nas provincias de Ourense e Pontevedra. Continuaremos con precipitacións máis febles no terzo norte. Entra aire ártico que vai facer que caian en picado os termómetros. O vindeiro xoves é clave pro goberno. O Congreso decidirá se avala o teito de gasto e a senda de estabilidade, o primeiro filtro dos presupostos xerais. O Executivo aprobounos esta mañá, pero agora toca buscar apoios. María Cheda. É un xoves que a día de hoxe debúxase escuro pro goberno despois de meses de atraso coa tramitación. A ameaza de Junts para tombalos na Cámara súmaselle tamén a de Podemos. Falan duns presupostos propios de campaña electoral, sosteñen que o goberno levaraos ao Congreso, non sairán adiante e o seguinte paso sería convocar eleccións. O certo é que son as mesmas contas que xa se presentaron, que foron rexeitadas no Congreso e quéixanse os grupos de que non se lles contactara tamén pra negociar. Por certo, admite Facenda que o vindeiro ano terá que transferir máis de 23.000 millóns de euros á Seguridade Social para facer fronte ás pensións. O Goberno eleva o teito de gasto pro ano que vén un 8,5%, acadando unha cifra histórica, máis de 216.000 millóns. Inclúese aí unha transferencia de case 23.000 millóns de euros á Seguridade Social para pagar as pensións. Este é o primeiro paso para uns presupostos que a ministra define así. Van a ser expansivos e responsables. Apela aos partidos do Congreso para que voten a favor da senda de estabilidade, pero aínda que caia, o Goberno insiste en que seguirá adiante. Unos presupuestos que sean atractivos para todos y que nos permitan, pues si me apura, que nadie se pueda resistir, ¿no? O socio da coalición xa comezou a negociar. Sumar pide que as multinacionais tecnolóxicas tributen o 15%. Entendemos que esta tasa Trump tiene que estar entre esas medidas. O resto de socios habituais ten a mosca detrás da orella porque aínda non os chamaron e xa teñen que votar a semana que vén. No sé si el Gobierno va sobrado de apoyos en los presupuestos generales del Estado. E por iso Podemos xa desconfía. Estos no son unos presupuestos de verdad, son unos presupuestos de campaña electoral. Tamén o PP cree que o goberno non ten intención real de sacar adiante uns presupostos. Marear la perdiz, porque realmente no tiene apoyos para sacar esos presupuestos en esta Cámara, como no los ha tenido en los últimos 3 años, ¿no? E volven pedir aos populares que se adianten as eleccións xerais. O acordo entre PP e Vox para investir un novo presidente da Generalitat de Valencia está case pechado. O aspirante a presidir o goberno, Juan Francisco Pérez Llorca, vai presentar nas próximas horas a súa candidatura. E Carlos Mazón, entre tanto, deixa a presidencia do PP na comunidade. Nas próximas horas remata o prazo para presentar candidaturas á presidencia da Generalitat e Juan Francisco Pérez Llorca é o nome que o Partido Popular puxo sobre a mesa como sucesor de Carlos Mazón, quen tamén deixará a presidencia dos populares valencianos. Me notificó que entendía que tenía que dejar la presidencia del partido y yo estoy de acuerdo. Y por tanto, en las próximas semanas, espero que una vez finalice la investidura del nuevo presidente de la Generalitat, hagamos el relevo adecuado en el partido. Unha investidura que vai depender do avance nas conversas que manteñen Partido Popular e Vox. Ese acuerdo pues tendrá que beneficiar única y exclusivamente a los valencianos, que es de lo que se trata, y de evitar que caigan en manos de un gobierno que durante los peores momentos demostró que estaba dispuesto a dejarles morir únicamente con el objetivo de sacar rédito político. De todos aquellos que estamos de acuerdo en que lo prioritario en la Comunidad Valenciana es que continúe la reconstrucción, que lo prioritario es que el dinero siga llegando a los empresarios, a las familias, a todos que han perdido todo, que todos aquellos que consideramos prioritario que es necesario que la Comunidad Valenciana tenga estabilidad y un futuro. Seremos capaces de ponernos de acuerdo. Estoy convencida. De pecharse o acordo, a investidura podería producirse esta mesma semana. O caso Koldo segue medrando. O xuiz chama a declarar como investigados tres exdirectivos da constructora Acciona. Faino tras os rexistros desta mesma semana ás sedes da empresa en Madrid e en Bilbao. O xuiz levanta ademais o segredo das últimas investigacións que afectan tamén ao exsecretario do Partido Socialista Santos Cerdán. E estamos pendentes tamén dos rexistros hoxe na Deputación de Almería por un caso de cobro de comisións ilegais na compra de máscaras. A UCO rexistrou varios domicilios e tamén a sede da Diputación de Almería. A orixe do caso é un dos contratos realizados durante a pandemia para a compra de máscaras. Hicimos varios contratos de emergencia. Fernando Jiménez, vicepresidente da Diputación, quen compareceu no seu día no Senado, é un dos detidos xunto ao presidente Javier Aureliano García. Desconozco exactamente cuál es la causa, la instrucción, cuál ha motivado, digamos, esa situación. Dende o Partido Popular din estar á espera de información. Lo que sí le puedo asegurar es que yo no voy a salir aquí a decir que la UCO son fachas con toga, como haría Patxi López. Y luego vienen aquí a darnos lecciones permanentemente. Ahí tienen el último caso, Almería. Xunto ao presidente e vicepresidente da Diputación, a Garda Civil tamén detivo ao alcalde da localidade almeriense de Fines. A investigación pretende aclarar o posible cobro de comisións ilegais tras a adxudicación dun contrato de material sanitario por valor de 2 millóns de euros. Aquí en Galicia hai polémica despois de que o Ministerio de Facenda informara de que os que recibiron axudas polos incendios do verán van ter que pagar impostos por elas. A vaga de incendios deste verán en Galicia queimou case 200 casas, pero tamén arrasou cultivos e explotacións gandeiras. Para a reconstrución, os propietarios poden acceder a distintos tipos de axudas, pero algunhas destas subvencións teñen letra pequena. A Xunta denuncia que o Goberno central obrigará a tributar por elas. No IRPF ou nos impostos que se sea necesario, non? Para o PP trátase dunha decisión ilóxica. Non parece moi razonable que as axudas que reciban para ese fin teñan que verse sometida á voracidade recadatoria de ningún goberno. Os populares avanzan que Galicia deixará libres de impostos estas axudas e o BNG coincide en que o Estado ten marxe de mellora nas subvencións para os afectados. Hai que garantir que as persoas que van ter algunha axuda para a reconstrucción ou que tiveron que facer operacións económicas derivadas desa situación non se vexan afectados e afectadas na tramitación de rentas futuras. Os medios que participaron na loita contra os incendios recibiron este martes na Coruña unha homenaxe que estivo presidida polo delegado do Goberno. O presidente de Ucraína, Volodymyr Zelensky, está hoxe en España. A esta hora reúnese co rei no Pazo da Zarzuela. Antes visitaba as instalacións da empresa Indra e alí mantivo un encontro con representantes da industria de defensa española. A primeira hora da mañá visitaba o Congreso dos Deputados. Alí recibiuno a presidenta da Cámara, Francina Armengol, e tamén o presidente do Senado, Pedro Rollán. Zelensky saudou os membros das comisións de defensa presididas polos galegos Francisco Conde e José Manuel Rey Varela. Entre tanto, no seu país a situación segue preocupante, mentres que en Gaza hai acordo na ONU para enviar unha forza de paz que sirva como goberno de transición. Abstivéronse na votación a China e Rusia, os países máis críticos co plan de pacificación que impulsa Estados Unidos. En Bruxelas, o Executivo galego reclama avances nas obras e nos prazos pro corredor atlántico de mercadorías, imprescindible para moitas das nosas empresas. Quere que os portos de Vigo e o de Ferrol se inclúan nesa rede de portos nodais e que o tren entre Vigo e o Porto sexa unha realidade en 2032. Nós non estamos a pedir que se relegue ningún tipo de conexión, pero sí estamos a pedir ao Goberno de España e tamén que a Unión Europea tome nota de que para Portugal e para unha parte de España é tan necesaria esa conexión de Portugal con Vigo, co eixo atlántico, como a conexión pode ser entre as dúas capitales, Lisboa e Madrid. Polo tanto, queremos poñer de manifesto esa necesidade. A batalla contra o tabaco é tamén cuestión de cartos. E seguro que os fumadores volveron notar esta semana unha suba dos prezos. Cada vez o tabaco é máis caro, a día de hoxe hai marcas que custan entre 5 e 7 euros. As subas nas últimas décadas, 1990. Aínda había pesetas, pero ao cambio un paquete custaba de media 65 céntimos de euro. No inicio desta década subiu ata os 2,50 euros. En 2015 estábamos en case 4,5 euros e agora, como lles dicía, entre 5 e 7. Con esta suba trátase de que haxa cada vez menos fumadores. Noutros países incluso agochan ao público os paquetes de tabaco. É o caso de Bélxica, María. Pois sí, aquí en Bélxica o tabaco xa non pode exhibirse e tampouco existen os estancos como tal, como os que estamos acostumados a ver en Galicia, senón que véndese en tendas 24 horas como esta que ven xusto detrás de min, iso sí, sempre detrás de cortinas ou vitrinas opacas, unha norma que leva en vigor dende o pasado mes de abril e que tamén afecta aos puros e aos pitillos electrónicos. O obxectivo é reducir o consumo entre os máis mozos. Medidas semellantes xa existen noutros países como en Noruega, Irlanda ou o Reino Unido. E, por certo, aquí en Bélxica tamén subiu o prezo dos cigarrillos. Hoxe un paquete custa de media máis de 9 euros. E segue a negociación entre a Xunta e os sindicatos da sanidade sobre o plan para mellorar a atención primaria. Estas son concentracións de hoxe diante dos ambulatorios. Os representantes dos traballadores piden que se creen máis prazas, piden cambios tamén no cómputo da xornada e tamén melloras no salario. Estamos preparados nas cidades para convivir. As bicicletas, os peóns e o transporte público. Onte, un usuario dos autobuses aquí en Vigo, nesta mesma parada, foi atropelado por un monopatín xusto ao cruzar este carril bici. O seu estado é grave, tivo que ser trasladado ao hospital. Nuns minutos, todos os detalles. Un coche eléctrico coa tecnoloxía máis punteira converteuse nunha trampa mortal pro seu conductor. Ocorreu na China. Tivo un accidente, o coche comeza a arder e, ollo, as portas electrónicas quedan bloqueadas. Así que ese conductor quedou aí, atrapado entre as lapas. Morreu calcinado. Ata catro persoas intentaron sen éxito forzar as portas e romper as fiestras deste vehículo da marca chinesa Xiaomi. O que non deixa vítimas nin feridos, aínda que pareza un milagre, este accidente de avión no Congo. Cando ía tomar terra, o aparello esnazouse con violencia e acabou envolto en lapas. No avión ían o ministro de Minas e unha delegación. Viaxaban a unha zona mineira onde un accidente deixara dúcias de falecidos. En Italia, os bombeiros recuperaron o cadáver da muller que quedou sepultada na súa casa por un corremento de terras. Todo pasou no nordeste do país. Pouco antes atoparan outra vítima, un home de 32 anos. Javier Romero. Sí, no norte do país as chuvias torrenciais provocaron danos catastróficos como a caída dun edificio de tres pisos e tamén perdas humanas, porque xa hai dúas persoas mortas, un home alemán de 32 anos e a súa veciña de 83. A iso, ademais, hai que sumar os desbordes de ríos, onde en algunhas rexións, por exemplo, ata 300 persoas tiveron que ser evacuadas a zonas seguras. O goberno rexional declarou o estado de emerxencia e solicitou o apoio nacional. Ademais, tamén para mañá emitíronse alertas meteorolóxicas de nivel laranxa e amarelo para varias rexións, pois continúa o risco de choivas fortes. E un accidente laboral tráxico deixa un falecido nas obras do AVE en San Cibrao das Viñas. O morto é un traballador que quedou atrapado nunha plataforma elevadora. Andrea. Si, foi contra as 10 da mañá neste túnel do AVE á altura do polígono de Barreiros, cando un particular deu o aviso ao 112. O traballador de 45 anos e natural de Portugal atopábase realizando traballos cunha máquina elevadora, cando despois de sufrir un accidente quedou atrapado baixo unha peza desta maquinaria. Unha vez no lugar dos feitos, os equipos de emerxencia só puideron confirmar o seu falecemento e que un dos seus compañeiros de traballo sufrira lesións nunha perna. E en Vigo, un atropelo cun patinete eléctrico deixou un ferido grave. Levárono por diante xusto cando baixaba do autobús no centro da cidade. Demetrio. Si, foi onte ao redor das 2 da tarde, unha situación complicada que veñen denunciando os usuarios dos autobuses, os veciños desta zona. Estamos na avenida das Camelias precisamente pola falta de respeto de algúns usuarios desas bicicletas e deses monopatíns, xa que teñen que ceder o paso aos viaxeiros cando baixan dos autobuses, pero tamén os usuarios dos monopatíns e das bicicletas se queixan dos peóns que non respetan tamén ese ceda el paso. Unha situación, como decíamos, que onte provocaba ese accidente, un ferido grave que tivo que ser trasladado ao hospital. Foi atropelado cando baixaba do autobús. Nesta parada da Avenida das Camelias foi o accidente. O home que baixaba do autobús foi atropelado polo patinete que, segundo a policía, non freou, malia que hai un semáforo en ámbar. O home quedou tirado no chan, presenta un traumatismo e está ingresado no Cunqueiro en estado grave. El chico vino, el señor bajó, no vio, bajó y no vio y hubo el choque frontal que hubo, claro. Os veciños desta zona e os usuarios do bus piden máis medidas xa que teñen medo cada vez que teñen que cruzar o carril bici ou baixar do autobús. Al ver que está la parada del autobús deberían de venir con más precaución, porque yo no es la primera vez que bajo y me tengo que echar para atrás. Siempre miro para los dos lados porque paran, pasan rápido y no paran a veces. Porque a veces vas a cruzar y no ves, la luz no está en tiempo y los patinetes te arrollan. Doutra banda, os usuarios das bicis e dos patinetes eléctricos piden civismo e respecto tamén para ese carril bici polo que eles circulan. A veces están aparcados en el carril bici y no te dejan pasar. Y encima le dices algo y se enfadan. Encuentras camiones descargando en carriles bici, gente caminando por el carril bici, le llamas la atención y se te rebotan aún encima. A Policía Local investiga as causas do accidente. O condutor do patinete eléctrico, veciño de Vigo de 34 anos, deu negativo na proba de alcoholemia e positivo en drogas. En Murcia hai un detido pola morte da parella dun home. O cadáver da muller aparecía na súa casa e foi o marido que lle dixo a un veciño que a atopara así cando chegou á vivenda. A policía non cree esta versión, é máis, cree que foi el quen a matou. Contaba con numerosos antecedentes por malos tratos dende o ano 2007. Aquí en Galicia, a conselleira de Política Social reafirmou no Parlamento o compromiso do seu goberno na loita contra a violencia de xénero e a prol da igualdade. Fabiola García Aposta anuncia a posta en marcha de 4 novos centros de información á muller móviles, unha ampliación da rede para acoller as vítimas. No vindeiro ano 2026 poremos en marcha un novo recurso especializado en Galicia. Abriremos unha casa de acollida en Santiago de Compostela destinada a mulleres vítimas que presenten problemas de adiccións, da man da entidade Proxecto Home. O Popular fai 5 propostas para poder protexer os menores dos riscos da internet. Entre outras medidas, aboga por facer obrigatorios os descansos de pantalla. Establecer un descanso digital, con la obligación de establecer bloqueos nocturnos automáticos y opciones de tiempos de uso máximo de las aplicaciones. Linternas, xeradores, hornillos de camping gas. Comprei máis suministros destes de gas pequeniños e tamén velas. Si, ya me comprei un generador e todo, eh? Moitos fixeron acopio de pilas, radios e mesmo cociñas de gas cando foi o apagamento de abril. A cuestión é se temos na casa todo o que necesitamos para afrontar polo menos as primeiras horas dunha emerxencia sen entrar en pánico. Como leva xa tempo recomendando a Unión Europea, agora é Protección Civil, neste caso de Cataluña, que devolve á actualidade ese kit de supervivencia. Vémolo nuns minutiños. Moito ollo cos datos persoais que comparten, mesmo coas persoas que teñen máis próximas. En Lugo detiveron un home que supostamente suplantou as identidades de varias persoas do seu círculo para mercar todo tipo de cousas a crédito. Sabela. O presunto estafador foi detido pola policía aquí en Lugo, onde ten un restaurante. O que supostamente fixo foi roubarlle os datos do DNI a que era a súa parella, a irmá da súa parella e tamén a unha empregada, unha muller que traballaba con el no restaurante. Con eses datos de esas tres mulleres, el fixo compras a través da internet e tamén contratou produtos financeiros ao nome destas tres mulleres sin que elas o souberan. Chegou a gastar e a facer produtos de financiamento por valor de máis de 3.000 euros. Unha das tres estafadas deuse de conta e denunciou a estafa cando lle chegaron varias cartas nas que lle reclamaban unha débeda que ela non contraera. A recomendación nestes casos é ter moito cuidado cos nosos documentos de identidade e os datos que facilitamos. De acordo? A través da aplicación de DNI tamén temos a opción de enviar, que recentemente instalou a policía, temos a opción de enviar os nosos datos sin que aparezca completo o noso DNI. En Poio conseguiron frustrar un roubo nun piso marcado con silicona. É un método que usan os ladróns para etiquetar, para rexistrar esas vivendas que poden estar baleiras. A policía recomenda que esteamos moi atentos a estes posibles sinais que pasan facilmente desapercibidos. Estaba por aquí, había unha pintiña e despois estaba o fío. Entonces, claro, ao abrir a porta rompe e se non está roto, pois é que non entrou ninguén. Novo método antes de entrar nas casas, pasan un fío de silicona e a esperar. Para entrar a robar casi siempre. Marcan la casa, viene alguien después y comprueba si está vacía y roban. Baráxanse as dúas hipótesis, a verdad, que podían ser ocupas e que podían ser tamén roubos que estarían controlando a zona. Sufrírono nun edificio de Poio hai uns meses. El portero nos avisó a los que había descubierto en un par de pisos que en ese momento estaban vacíos, había descubierto que alguien había puesto silicona, un hilito muy finito, muy finito. Y a los pocos días, en los buzones, alguien había puesto una marquita en los mismos pisos. E acaba de repetirse noutro do mesmo barrio, na Caeira, pero esta vez os supostos delincuentes foron un paso máis alá. Un veciño sorprendeu un suposto ladrón intentando entrar no piso de enfronte cunha ganzúa. Era unha das portas marcadas e había máis. Non queren contalo á cámara porque aínda teñen o susto no corpo, pero tomaron medidas, como xa fixeran no outro bloque. Nós intentamos xa, bueno, a instalación de cámaras, estuvemos atentos, sí que é certo que puxemos carteles de portas pechadas e todo, porque ao final abres, son de Amazon, son de... E moitas veces a confianza pois fai que entre xente que non debe. Non é un caso illado polo que non se descarta que detrás estea un grupo organizado, pero de momento a investigación está aberta. E en Ferrol, sete persoas están desaloxadas despois de que se derrubase o interior dun edificio abandonado. Xa lle contábamos nas últimas horas. O Concello tiña previsto comezar a baleirar ese edificio o próximo mes de xaneiro, despois de numerosos expedientes e avisos. As obras vanse facer esta mesma semana. Os veciños que foron desaloxados tras a derruba interior deste edificio lindeiro seguen realoxados nun hotel de Ferrol. Dicen que el jueves, con el favor de Dios, nos dirán qué pasará. Estamos en espera. O que aconteceu con este inmoble do barrio da Magdalena o domingo pasado á noite é, segundo os veciños, a crónica dunha morte anunciada. Fue un momento muy de mucho miedo y hubo un temblor como si hubiese habido un temblor de tierra. Eso fue 9:40 de la noche, pero no le dimos más color a la cuestión y a la 1 nos estaban llamando que saliéramos inmediato del... Caeu por dentro, sí. Pero xa se veía un peligro que no se entiende como se puede consentir esto. Os forxados do primeiro, segundo e terceiro andar colapsaron por mor da grave deterioración que sufría o inmoble. Un inmoble que amorea numerosos expedientes de disciplina urbanística e xa se declarara execución subsidiaria para proceder ao baleirado interior desde o Concello. Porén, finalmente, os propietarios solicitaran licenza para realizar eses traballos e estaba previsto que os levaran a cabo o próximo mes de xaneiro, pero xa non deu tempo. Naide tomou medidas. Polo momento, o inmoble segue rodeado de barreiras de protección e as dúas rúas ás que dá cortadas á espera de que comecen as obras. De novo un tráiler quedou atrancado no rural galego por culpa do GPS. Sucedeu desta vez nunha aldea de Soutomayor. Había sinais indicando o perigo, pero o camioneiro non as viu. Fixeron falta dous guindastres e unha tradutora de ruso para poder sacalo do lugar. Cando Sergei quiso recuar, era demasiado tarde. Acababa de atrancar o seu tráiler no acceso a esta aldea de Soutomayor. Foron a paralo. Dixéronlle, non sigas, que non pasas, que a carretera é moi estreita, non pasas e tal. Bueno, pero el, pois era ucraniano, non entendería ben, e el veu vindo. Cada vez que movía o coche viña máis pa baixo. Claro, quedaron sin salir da casa porque por onde salían os coches, o camión tiña a cabina onde o garaje. Fixeron falta dous guindastres, moitos intentos e unha tradutora de ruso para retiralo do lugar. Os veciños non perderon a paciencia malia quedaren incomunicados e ofreceron comida e teito ao condutor. Nós non entendíamos nada, o que pasa que por señas dicíamos se quería comer ou beber, e el dicía que no pero bueno, traíamoslle a comida. Non é a primeira vez que o GPS trae por esta estrada os camioneiros que van pra Ponte Caldelas. Por iso, dous sinais, un deles en inglés, advirten da prohibición un quilómetro antes. Pero neste caso, os sinais non fixeron efecto. Porque se van pa Caldelas por esta carretera adiantan moito. Pero, claro, non pasan. Este é pa coches pequenos. A última hora do luns a estrada quedaba despexada e Sergei puido seguir camiño cara a Ponte Caldelas para cargar a mercadoría e levala á República Checa, destino ao que chegará cun día e medio de atraso. Un dato económico, 8 de cada 10 empregados do sector privado en Galicia proceden das empresas familiares, de aí a súa grande importancia. O presidente da Xunta destacaba o papel clave que teñen na dinamización da economía galega. A nosa comunidade está entre as autonomías cun tratamento fiscal máis ventaxoso, dicía o presidente Rueda, para a transmisión entre xeracións destas empresas. Alfonso Rueda comprométese a seguir apoiando ás empresas familiares. La empresa familiar, por muchísimas razones, y lo sabemos aquí y lo saben fuera, es Galicia calidad en estado puro. Por lo tanto, yo me comprometo a cuidar todo eso y a que en el Gobierno de la Xunta encuentren todos ustedes un aliado. A seguridade do Museo Louvre en París está en cuestión unha e outra vez dende o roubo de xoias. O museo acaba de ordenar o peche doutra ala do edificio polo mal estado das vigas e, pra máis inri, un par de mozos moi populares en Bélxica fixeron unha trasnada na sala da Gioconda para evidenciar a falta de vixilancia. O 19 de outubro, o Museo do Louvre acaparaba todos os titulares por un roubo de película. Case un mes despois, as famosas xoias da coroa de Francia seguen sen aparecer e a seguridade da gran pinacoteca mantense como un asunto candente no país. A galería das xoias foi pechada ao público tralo roubo e agora pechan tamén outra ala emblemática do museo pola fraxilidade das vigas. Por se isto fora pouco, a vixilancia do museo volve estar en cuestión tras a acción de dous tiktokers belgas. Nick e Sen, dous mozos coñecidos nas redes sociais do seu país polas trasnadas que fan, lograron burlar a seguridade do museo. Eles mesmos contan nun vídeo como argallaron o plan para colocar un cadro co seu retrato na mesmísima sala da Mona Lisa. Malia que a partir do roubo de outubro, en teoría se incrementou a vixilancia, os mozos pasaron polo escáner o marco do cadro desmontado e a imaxe enrolada. Xa dentro armaron a súa particular obra de arte e pegárona na parede sen que os vixilantes os visen. Recoñecen que non o puideron facer mesmo a carón da Gioconda, porque alí había demasiados gardas, pero gábanse de colocalo só a uns metros de distancia. Din que sabían que era arriscado e que por iso marcharon inmediatamente, xa que non querían provocar ao persoal de seguridade nin esperar a súa reacción. Os tiktokers belgas xa fixeran algo semellante nun museo do seu país. Queremos que coñezan esta iniciativa de transformar o lixo mariño en próteses gratuitas para as persoas amputadas. É o que fan dous emprendedores de arredor duns 30 anos que uniron forzas para reciclar redes de pesca con impresoras 3D. Próteses de balde a partir de redes de pesca recollidas no fondo do mar. Foi o soño de dous emprendedores novos, pero con máis dun lustro ás costas de compromiso social. Dunha banda, o cofundador de Gravity Wave, organización centrada na limpeza de mares e océanos que converte o lixo en mobiliario urbano e mesmo deu forma ao pabillón de España na Expo Universal de Osaka. Por outra banda, o creador de Axúdame 3D, pioneira na fabricación e entrega de balde de próteses 3D a persoas con discapacidade en máis de 60 países. Todo a partir dunha bolsa dun quilo de plástico e milleiros de horas probando temperaturas. Transformar polipropileno puro en filamento, que era algo que nadie había conseguido antes y menos con este fin tan bonito que es sacar este horror del Mediterráneo para transformarlo en ayudar a personas con discapacidad creando estas prótesis, estos dispositivos de ayuda. Conseguir por primera vez hacer filamento de impresión 3D, que parece sencillo, pero es mucho más complejo, ¿no? Y sobre todo que es un proceso muy específico porque si os fijáis, claro, el filamento es súper finito. Entonces, lo hablamos ahora, ¿no? Cuando te pones a pensar de dónde vienen estos materiales y dónde van a terminar, ostras, pues para nosotros fue un proyecto muy especial. Estes rapaces son un pulo pra economía circular, fieis sempre ao lema de que o emprendemento con propósito pode transformar realidades. As cociñas de gas, as lanternas e as pilas foron do máis buscado, sobre todo despois do pagamento de abril pero parece que xa nos relaxamos. Así que teñen que volver as campañas para recordarnos a todos que é necesario ter na casa un kit de supervivencia básico. Lanterna, candeas ou radio a pilas eran equipamento habitual en calquera casa, pero agora... Ca mellora da rede eléctrica, pois a xente un pouco perdeu ese hábito de ter xa un kit, que non lle chamaban kit, pero cousas na casa que sabían que podían ser necesarias. E sería interesante recuperalas, así o promove a Unión Europea dende que comezou a guerra en Ucraína e agora servizos de protección civil como o de Cataluña tamén volven á carga. Convén ter un kit básico preparado para resistir 72 horas e que tería que ter? Ter baterías externas cargadas para poder ter o teléfono móvil, pois ter unha linterna a pilas e non de recargable, ter cartos en efectivo, ter a documentación á man, ademais dun pequeno botiquín cos medicamentos máis habituais que tomes, unha radio a pilas, conservas, auga embotellada. Vímolo moi claro co apagamento de abril. Hubo un boom moi fuerte, de feito hubo rotura de stock total tanto de linternas de pila como de xeradores e de gas. E malia que as vendas xa se relaxaron, parece que algo aprendemos daquilo. Agora teño velas, pilas de todo. Tiñamos velas, tiñamos o camping gas. Comprei máis suministros destes de gas pequeniños e tamén velas. O caso é que futuras emerxencias nos collan mellor equipados, porque senón... E marcharonse as apalpadiñas. Antes non se andaba ás apalpadiñas. O económico do camiño séntese en moitas vilas antes de chegar a Santiago de Compostela, pero hoxe ímonos fixar nas que lindan coa cidade. A pesar de estar a poucos quilómetros da meta, tamén os seus negocios notan a pegada económica dos peregrinos. Milladoiro, Ames, última poboación antes de que o camiño entre en Santiago. Por aquí moitos apuran para chegar por fin a Compostela. Sí, para Santiago, sí. Stanotte dormo a Santiago. Vamos a parar a desayunar y ya directo a Santiago. Pero cada vez entran máis peregrinos por aquí, preto de 200.000 no que vai de ano, e tamén cada vez son máis os que fan parada e fonda. Fan Caldas Milladoiro e outros fan Padrón Milladoiro, para o día siguiente entrar en Santiago con calma, ben e cedo. Cando abriron o albergue en 2017 dicíanlles se estaban tolos e agora o que están é completos boa parte do ano. Sí, temos moitos días de que non hai sitio. Ao principio éramos nós solos, agora hai hoteles, apartamentos turísticos, hai máis infraestrutura. Do tránsito de peregrinos benefícianse sobre todo a alimentación e a hostalaría. Comer, desayunar, cafés, bocadillo. E comercios de primeira necesidade como a farmacia. Que cada ano hai un pouquiño máis. Pois sobre todo en este, bueno, por este camiño, un pouco máis de peregrinos e dura máis tempo. Pero dende a Asociación de Comerciantes do Milladoiro din que ese impacto económico se concentra exclusivamente na ruta que segue o camiño. Os que pillan naquela zona sí que pois, viven un pouco de eso, pero que a zona de centro, tanto tendas locales, pois non. Cren que unha variante do camiño pola rúa principal podería ser a guinda do proxecto de humanización que esperan que revitalice o comercio na zona. Pensión incompleta é o título dunha serie que veremos nesta casa no primeiro semestre de 2026, pero que xa está dando moito que falar. É unha coproducción coas cadeas públicas de Euskadi e Cataluña. E é noticia porque usa por primeira vez as catro linguas oficiais do Estado. Pensión incompleta vai ser unha comedia de 6 capítulos sobre un non tan inxenuo grupo de xubilados que son sospeitosos do roubo de dúas obras de arte. Que hai un ladrón entre eles, un ladrón que ademais deixa unha paxariña nos sitios onde rouba, e iso facía un ladrón 30 anos atrás. Meten no medio desa excursión a un erchaina e unha mozo de escuadra que fai de pai e filla, non? Mi personaje se llama Cándido Mendizábal, con K. Es un agente de la Ertzaintza a punto de jubilarse, al que le surge la oportunidad de atrapar al famoso Mirlo Blanco, ladrón que se le escapó hace 20 años. O vencello dos actores co territorio acaba por constituír un modelo de convivencia lingüística. A ver, a iniciativa xurdiu un pouco entre o grupo dos compañeros de Forta, que temos linguas oficiais, e empezamos a pensar que sería moi interesante facer un proxecto común. Esta serie é moi necesaria no momento que estamos vivindo. É unha serie multicultural. Aquí os protagonistas son xente de máis de 60 anos e que teñen un papel activo, non? Entón hai moitas capas de mensaxes interesantes dende a lingua ata, como decía, a representación que facemos de xente que ten máis de 60 anos, non? É a primeira que facemos en coproducción para as tres televisións autonómicas e aparte nos catro idiomas oficiais que temos no país, non? E tamén con Santiago, Santo Andrés de Teixido ou a Ribeira Sacra como pano de fondo. O audiovisual español despídese dunha das súas figuras clave, o produtor Julio Fernández. O presidente de Filmax morreu en Miami aos 78 anos. Naceu na Fonsagrada. Julio Fernández é todo un referente da creación, da produción e distribución de contidos cinematográficos. Apostou polo cine en xéneros como de terror, con películas como Rec ou Romasanta, e tamén impulsou a animación española a través de Brand Entertainment. Entre outros recoñecementos, recibiu a medalla Castelao e a chave da cidade de Miami onde residía dende hai anos. Vai camiño de converterse nunha peza de museo, é o ferro de pasar. A xente máis nova nin sequera ten ese electrodoméstico na casa e cada vez son máis os que buscan métodos alternativos para alisar a roupa ou que directamente, Nuria, abrazan as engurras. Sí, métodos populares, Marta, que todos escoitamos algunha vez, como aproveitar o bafo da ducha, lavar a baixas revolucións ou tender con esmero para que non quede ningunha enruga. Trucos populares aos que se engade dende hai un tempo todo tipo de sprays e vaporizadores que prometen poder xubilar o ferro de pasar. Un utensilio que novas xeracións non queren ver nin en pintura. Unha tarefa doméstica convertida en auténtica fenda xeracional. Eu non plancho nada, non ser que sea un vestido que teña que ir arreglada tal, senón vai como vai, e se alguén dice algo, pois que máis dá? Ir con la ropa planchada es esencial para la imagen que quieres dar, pero bueno, si podemos buscar otras maneras que no sean estar ahí montando todo para tener que planchar con una plancha tradicional, pues mejor que mejor, porque yo creo que nadie disfruta teniendo que pasar esa labor. Pasar o ferro non é a tarefa doméstica máis placenteira. Teño que planchar porque non queda máis remedio, pero Si hai alguén que o faga por min, pois mellor. Non me gusta, pero gústame a roupa planchada, con lo cual hai que facelo. Esa é a contradición que fai que os ferros de pasar nunca cheguen a desaparecer por moito que a xeración Z xa non pase o ferro. Nós seguimos vendendo planchas igual que sempre. Dicir, non hai nada inventado que sustituya a plancha, entón. Sempre hai algún truco para minimizar as engurras. Si la dejas secar bien en el tendedero, extendida con una percha, no hace falta plancharla ya. Polles o pantalón e o pos con gomas de pelo dun lado ou de outro para que estire. Eu teño visto bastantes vídeos en TikTok ou cosas así. A mocidade é a que peor leva iso de pasar o ferro. Entre que non hai tempo, é tedioso, tes que sacar todo, despois volver a gardalo. Al final dis, bueno, Esto es algo secundario, non vou facelo. Non lles gusta, pero tampouco queren saír mal axeitados. Planchado da casa porque llo fai súa nai, claro. Agradezco ter a roupa ben preparada para saír á rúa ben posta e ben vestida. Estamos na semana do Día do Neno dentro da nosa cooperación con UNICEF. Queremos que escoiten como está a situación da infancia en Sudán. En Sudán, los niños y niñas llevan más de 2 años y medio en medio de un conflicto devastador y además con una situación de crisis nutricional, incluso en algunas zonas de hambruna, y con brotes de enfermedades como el cólera o el sarampión, porque todo el país está colapsado, no hay servicios de salud y vemos prácticamente 30 millones de personas necesitan ayuda humanitaria, de los cuales más de la mitad son niños y niñas. Estamos atendiendo a los niños y niñas llevando agua potable, llevando vacunas, haciendo seguimiento de su estado nutricional y proporcionándoles tratamiento. Esta madrugada en Pedrafita as temperaturas xa estiveron a 0 graos. Na vindeira, pois chegarán as primeiras xeadas e despois pois descenso da cota de neve. Esta estampa que nos chega en directo coa nosa cámara web aparecerá con folerpas nos vindeiros días. Ou iso é o que di a previsión. No Grove, temperaturas máximas hoxe de 17 graos, mañá serán 15 e o descenso das temperaturas pola mañá hase notar en toda a comunidade porque entra esa masa de frío ártico. Ese é o titular do que lles falaremos nuns minutos agora desta tarde. Fálolles dunha tarde luminosa na que as temperaturas máximas sí descenden, pero aínda así Pontevedra chegando eses 18 graos, 15 na Coruña. Temos ese nordés que nos acompaña e, como lles digo, esas liñas de inestabilidade que chegarán enganchadas a esa circulación do norte e moito frío nas vindeiras horas. O tempo de inverno adiantouse tamén no Xapón e déixanos estas imaxes fermosas e inusuais do Monte Fuji, un dos lugares máis turísticos do país. As follas vermellas conviven coas primeiras neves que tinguiron de branco o cumio e tamén coa néboa. Unha paisaxe tan efémera como espectacular. Algunhas destas imaxes que me acompañan pertencen aos fondos mariños da costa galega e tamén da Balear, mesmo da Indonesia e de Costa Rica. Son algunhas das paisaxes subacuáticas que se poden ver na Semana do Cine Submarino de Vigo que se está a desenvolver estes días. Unha veterana cita con todos aqueles que están por conservar a biodiversidade do planeta e que fai xa 33 anos. Entre peixes, arrecifes e algas, rematamos do máis 100. Pasen boa tarde. Ata mañá.